Como levar todo o patrimonio cultural da Galiza no peto, ou mellor dito, no móvil. Bueno, non é fácil, por fin podese facer, temos acceso a un inventario ou catálogo de todos os bens culturais e, por tanto, todos os bens culturais inmobles podemos telos xeolocalizados no móvil, que a verdade é unha ferramenta incrible para o patrimonio arqueolóxico, por exemplo, tanto para aficionados como para profesionais. Entón, o primeiro que hai que saber é que se buscamos o Plan Básico Autonómico, o visor da Xunta, visor xeográfico do Plan Básico Autonómico, isto é un visor, bueno, por fin, un inventario urbanístico, no que non é exactamente un inventario patrimonial, non é un inventario cultural, non depende da Consellería de Cultura, depende, pois, do urbanismo, e, por tanto, non está todo o patrimonio cultural, solamente o inmoble, o que clasifica solo protegido como de patrimonio arqueolóxico. Bueno, unha ferramenta, por fin, despois de décadas pedindo que o inventario estivese accesible, facilmente accesible ao público, pois por fin hai unha ferramenta que non o permite. Bueno, podemos ver que este mapa, aquí hai un mapa básico, pero bueno, se damos a este botón verde, pues podemos ver os mapas 2017, 2010, podemos ver o voo americano do ano 56-57, e podemos ver tamén aquí o sombreado que nos permite buscar sitios arqueolóxicos, non? É moi útil, non? O sombreado derivado do voo LIDAR con láser. O que nos interesa agora, simplemente, é que aquí en selección de capas podemos descargar a capa de patrimonio cultural. Imos a activar e vamos a vela primeiro. O patrimonio cultural é unha afección que clasifica solo rústico de especial protección. É unha afección como o medio ambiente, como a paisaxe, como os montes veciñais. O sea, é increíble que se considere unha afección, non? O sea, como algo negativo, porque o solo non é plenamente libre para construir, non? É unha afección. Elimina valor, en teoría, desde esta perspectiva. Pero, bueno, sen entrar en filosofías, é unha afección que clasifica solo rústico de especial protección, e aquí está o patrimonio cultural. Se lle damos a este máis, podemos ver que hai, bueno, todas esas capas son capas diferentes. Ben de interese cultural, por exemplo, vamos a darlle ben de interese cultural, e aquí vemos todos os bens culturais de a máxima categoría de protección que están agora mesmo neste inventario. O inventario, por suposto, vais actualizando co paso do tempo, ten os seus erros, ten as súas virtudes, ten os seus defectos. Aí vedes o Camiño de Santiago, bueno, ten máis virtudes que defectos, realmente. Ben de interese cultural, imos ver os elementos catalogados. Solamente hai dúas categorías, antes había tres: inventariados, catalogados e BIC. Ahora hai catalogados e BIC, nada máis. E aí vedes como toda Galicia se enche de bens culturais, porque así é unha paisaxe dispersa, de alta densidade demográfica dende a prehistoria, todos os bens arqueolóxicos aí, todas as igrexas, todos os cruceiros, todos os hórreos, non? Bueno, non todo está neste inventario, pero bueno, hai unha boa cantidade deles. Vou poñer outra vez o mapa o máis sinxelo. Bueno, aí vedes, queremos descargar estas capas. En concreto, imos descargar o ben de interese cultural, o contorno de protección de elementos BIC, que tamén pode ser interesante, os elementos catalogados e o contorno de protección dos elementos catalogados. E, bueno, o que quera descargar Camiño de Santiago, todo eso tamén pode, pero, bueno, con estos PEPRI, pero, bueno, con estes 4 temos o patrimonio cultural galego no peto. Damos aquí a esta frechiña para baixo, descargamos o primeiro, descargamos o segundo, descargamos o terceiro e descargamos o cuarto. 3 descargas. Vale, hai outra que se está facendo, como vedes, o contorno dos catalogados é o que máis pesa, 20 megas, non é moito. Vale, xa o temos a nosa carpeta de descargas. Todo isto pode facerse dende o ordenador perfectamente, non? Pero a idea é leválo ao móvil, por eso estou facendo todo dende o móvil. Estou usando Android. Por qué? Bueno, por qué? Porque é o que teño, pero ademais non podo facer exactamente igual nun iPhone, en Mac,
porque esa capa de patrimonio cultural no móvil é un programa do Instituto Xeográfico Nacional, vamos a buscalo aquí, IGN, Instituto Geográfico Nacional, mapas, vale. Hai dous programas, un é este, que é Mapas de España, é un moi bo programa, o sea, magnífico. Hai outro que é este, Mapas de España básico. Este está disponible para iPhone, pero non nos permite facer o que imos facer agora. A xente que teña iPhone, pois ten que usar outro programa. Por exemplo, bueno, hai moitos, a verdade é que non o sei, pero hai, bueno, por suposto que hai moitísimos programas, non? Hai un programa que se chama Orux Maps, que era o que usábamos moitísimos arqueólogos antes de haber este do Instituto Xeográfico Nacional, desenvolvido pues, por esta persoa, José Vázquez, un magnífico programa para a prospección arqueolóxica, para guardar rutas, para senderismo, pero para todo tipo de aplicacións con moitísimos recursos. Agora é de pago, 4 euros, que non é moito. Entón, quizáis a xente que use iPhone podería usar este ou calquera outra aplicación, en realidade, relacionada cos mapas, non? Este é orixinal. O Instituto Geográfico Nacional, pois non sei exactamente de que maneira, pero imos a instalar o programa. Pois deberon de chegar a un acordo co autor de Orux Maps, con José Vázquez, e entón, bueno, podemos decir que este programa que se chama Mapas de España, programa oficial do Instituto Geográfico Nacional, é exactamente igual que Orux Maps. Exactamente o mesmo programa. Se probades abrir os dous, veredes que é exactamente o mesmo. Moi ben, aceptamos, por suposto, sempre hai que levar, bueno, sempre non, pero os mapas en papel non están extintos, os mapas en papel non se quedan sen batería. Permitimos que acceda, sí, aquí vedes José Vázquez, oruxuro@gmail.com, bueno, pues esa é a persoa que desenvolveu Orux Maps e sobre a que se basea esta aplicación. Vale, unha aplicación magnífica, hai moitísimos mapas, van cambiando a medida que ampliamos e diminuímos. Sí. E, bueno, o mapa podemos cambiálo. Aquí podemos abrir mapa e aquí en capas pues podemos ver a imaxe. Ampliamos, Cidade de Pontevedra, por poñer un exemplo, non? Bueno, e habería que ver exactamente o ano de que este mapa, bueno, todo eso supoño que é o mapa actualizado, o último mapa do Instituto Xeográfico Nacional. Imagen, callejero ou mapas, ou cando pon mapas, pois refírese ás diferentes escalas do mapa oficial do Instituto Xeográfico Nacional, escala 1/25.000, que este é o máximo que nos dá, ou, se reducimos un pouquiño, este é o mapa a escala 1/50.000, cambia un pouquiño a toponimia, eso é interesante para a arqueoloxía, e, bueno, se imos reducindo, pois xa vai cambiando a escala. Bueno, o mapa interesante é o mapa 1/25.000. Insisto que o mapa en papel segue sendo xa non imprescindible como antes, pero sí útil. Pero claro, estes recursos pues, é unha auténtica revolución para o patrimonio arqueolóxico, ¿no? Que podamos acceder a isto así directamente. Ben, aquí podemos pues, iniciar GPS, iniciar unha grabación e dicir guardar o noso percurso, gravar puntos, bueno, ten moitísimos recursos, isto é cuestión de ir aprendendo pouco a pouco, pero o que nos interesa agora é opcións capa e cargar capa. Imos a cargar capa, imos a cargar a capa de bens culturais que acabamos de descargar do plan básico autonómico. Vale, o programa por defecto o mete nunha carpeta que se chama Overlay dentro de IGN. Ben, podemos cargar capa desde calquera outra, é dicir, se vos o descargades todo no móvil, conectades o móvil a un ordenador, perdón, se o descargades nun ordenador, conectades o móvil ao ordenador e o metedes pues, en calquera carpeta destas, en download, ou que sei, onde queirades, pues aí podedes buscar o arquivo de capas aí, non? Vale, para iso
Imos a Files, Arquivos, Descargas. Vale, aquí temos afeccións, patrimonio cultural, contorno, afeccións, elementos catalogados, afeccións, contorno de protección de elementos BIC e BIC. Son 4 arquivos. Ben, queremos abrir isto. Vale, é un zip. Por tanto, temos que extraelo. Eso é o primeiro paso. Vale. Eliminar o ficheiro zip. Sí, xa está extraído, xa non fai falta para nada. Vale, aquí igual, extraigo. Tardará un pouco, eliminar zip. Sí, feito. Vale, e este, extraer. Eliminar zip, sí. Vale, entón teño contorno de protección, elementos catalogados, contorno de protección, BIC, vale, debe de estar todo. Me quedaba este, vamos a extraer, elimino o zip, vale. Temos todo descargado, digamos, descomprimido, ¿no? Ese arquivo zip está descomprimido, temos dividido en todas as partes, en realidade non fan falta tantos arquivos, pero bueno, da igual, para non liarnos, imos empregalos, ¿no? Entón abrimos o Instituto Geográfico Nacional, damos aquí a cargar capa, e en vez de utilizar este, vale, porque, bueno, acabamos antes, se lle damos aquí a download, descargas, vale. Aquí temos a capa dos BIC, aquí temos a capa de contorno de protección, sí. Vale, aquí temos todas estas capas. Por tanto, vale, afección, os BIC, vale, pois os BIC, selecciono os tres, acepto. Isto é para que nos avise, que faga un pitido cada vez que estemos cerca de un ben ou estemos lonxe, bueno, isto xa se pode configurar de moitas maneiras. Pero aquí vedes, por exemplo, os BIC da cidade de Pontevedra, Igrexa de Santa María Maior, Monumento Histórico Artístico, bueno, estos son, dentro da base de datos hai datos que sobran. Aquí vedes o contorno de protección da cidade bella, vamos a chegarnos aquí, por exemplo, pois estos son as ruínas de Santo Domingo, todo isto son os BIC. Vamos a poñer a imaxe. Vale, por exemplo, aquí, pois, a Biblioteca Pública é un BIC tamén, ou Arquivo Histórico Provincial. Vale, aquí vemos todos os BIC que aparecen neste catálogo. Os camiños de Santiago tamén, os seus trazados. Vale. Outra capa. Xa metimos a FEC PC BICs, vale, pois imos a meter os contornos, por se acaso non estaban. Metemos os contornos, aceptamos, vale. Igual isto non era necesario, xa estaba. Bueno, estaba a área de protección. Agora temos aquí unha área de protección básica e unha área grande de protección total, ¿no? Neste caso, pues, o mosteiro da Cibeiro. Vale. Vamos a seguir. Opcións capa, cargar capa. Imos a meter agora contorno de protección de elementos catalogados. Os elementos catalogados son a inmensa maioría. Lévalle un pouquiño máis de tempo. Procesando. Levalle un pouquiño máis de tempo. Levalle tempo. Quizáis, dependendo do móvil que teñades, quizáis funcione, quizáis non funcione. Porque parece que se bloquea. Está bloqueado. Sí. Dependendo da calidade do voso móvil, pode ser que funcione ou que non. No meu caso, non vai a funcionar. Non lle dá o procesador ou non lle dá a memoria. Pechamos. Que sucede? Pois que o contorno de protección dos elementos catalogados, hai aí un arquivo que é a base de datos, o DBF, que está aquí, este, ups, que ahora mo abre directamente, fuera.
pesa 322 megas. O sea, ese é un arquivo excesivo. Todos os demais, se vos fixades, pois pesan 400 bytes, 1 mega, 3 megas, bueno. En total, un móvil normal, medio ou incluso baixo pode con el perfectamente. Pero esta base de datos de elementos catalogados, esta de aquí, 322 megas, é demasiado para el. Que podemos facer? Pois simplificar esa base de datos, é a única maneira. A verdade é que hai moitos campos que non son útiles, non son necesarios. Imos a borrar isto. Vale. Si facemos, imos voltar ao programa do Instituto Xeográfico Nacional. Bueno, aquí abrimos, vale. Que poida con el, sí. Vale, imos abrir capa, cargar capa. O contorno de protección non o imos meter, porque é este que dicimos que, a pesar de que aquí pon 33 megas, está ligado a un arquivo de 300 megas e non pode con el. Vale, pero os elementos catalogados, este sí que imos a metelo. Aceptamos. Aceptamos, vale. Ahora aquí temos xeolocalizados, agora sí, todos os bens catalogados deste inventario, todos. Que sucede? Bueno, pues por exemplo, Castro Neixón, pincho e me aparece o nome, me aparece Boiro de Arriba, Barbanza, me di onde está localizado, lugar de Nine, vale. O Castro Neixón sí que me di os datos porque é un BIC, pero se por exemplo me vou a este, que é un ben catalogado, que sei non porque non ten un contorno de protección, simplemente me di un punto, pero non sei o que é. Eu non sei se isto é un... que será? Petrolífero non será, e no medio da estrada, non? Será un cruceiro? Pois quizáis será un peto de ánimas, será un hórreo, será que será? Pois non sabemos. En todos os catalogados témolos xeolocalizados, pero non sabemos o que son. Porque esa base de datos é a que pesa 300 megas. Vale, para solucionar isto hai unha maneira que é coller esa táboa, reducir o número de datos, o número de eliminar datos innecesarios, digamos así, e facela máis sinxela. Para iso, bueno, preparei un documento, vou a descargalo agora mesmo, é un documento que está en Google Drive en concreto, un Google Drive persoal, pero bueno, está aberto para que todo o mundo que queira que o poida descargar. Chámase catalogados o arquivo, estou falando o 17 de xaneiro de 2021, supoño que isto se irá actualizando cos anos, a Xunta irá actualizando, vale, catalogados zip, catalogados, vale, 2.25, só abrimos, bueno, vemos SHP, que é a capa principal, DBF 71 megas, pasa de ter 300 e pico a ter 71. Esa diferencia fai que agora o móvil e a aplicación sí que poden con esa base de datos. Por tanto, extraemos, catalogados, sí, eliminamos o ficheiro zip, vale, e agora no programa do Instituto Xeográfico Nacional, opcións de capa, cargar capa, download, vale, en vez de poñer o contorno de protección de elementos catalogados, en vez de este, que este é o que pesa 300 megas, imos a meter este, catalogados. Metemos esta capa, vamos a aceptar, e agora entramos en calquera ben catalogado, e vale, pois agora xa sabemos que isto é no lugar de Cespón, San Vicenzo, Sandrenzo, lugar Mieites, nos digo que é, pero iso é un problema. Mámoa de Sandrenzo, por exemplo. Aquí é algo que está catalogado, pero que non sabemos o que é. Pero eso, incluso na propia base de datos do Plan Básico Autonómico, tampouco nos vai dicir o que é. Pois aquí sabemos que isto é un cruceiro en Comoxo, en Boiro. Isto é o cruceiro de Comoxo 2.
isto é o Pombal de Quintela, todos estos son bens catalogados. E como vedes, bueno, isto de aquí arriba nos aparece porque é a capa que cargamos antes, solamente cargamos a última, pues nos aparecería somente isto. Solamente nos vai dicir o nome, a parroquia, o lugar, o interese, é dicir, se é artístico, pues artístico, arquitectónico, etnográfico, arqueolóxico, non? Artístico engloba arquitectónico tamén. Unha casa, pues artístico, arqueolóxico e etnográfico, creo que son os tres tipos que hai. E hai veces que teñen observacións, pois se está nunha fronteira entre concellos e ten protección nos dous concellos, hai pequenas observacións a veces. Estes son os campos, os petóns do Castro, e o nome, a parroquia Boiro, ni sequera mantiven o concello, pois para que pesase o mínimo posible e que non dese problemas. E nada máis, isto é o catálogo. Agora podemos activar o GPS, nos dirá onde estamos, a medida que vayamos camiñando, pois podemos ir vendo de que estamos cerca, que tipo de bens culturais temos cerca. Este, pois por exemplo, a zona arqueolóxica, bueno, as Mámoas do Barbanza, Arca do Barbanza, en concreto, non? E o que ten o perímetro de protección, aparece catalogado un como Vic e outro como ben catalogado, estas dúas Mámoas. E aquí vedes a magnífica necrópole megalítica do Barbanza. Todo o demais, agardando pues, para que teñamos ganas de sair ao monte. Agora non temos excusa para non visitar o patrimonio arqueolóxico, aínda que sexa a pé, que en día arqueolóxico, di etnográfico, arquitectónico. Nada máis, se tedes algunha dúbida podes escribirme no correo electrónico que se ve aí, espero que sexa útil.